Que tal? Boas tardes. En Buño, a veciñanza está farta da excesiva velocidade a que os coches atravesan a vila. Aseguran que mesmo os pasos de peóns, máis que un elemento de seguridade, son un perigo, pois poucos condutores os respetan. Reclaman medidas que garantan que poidan cruzar a rúa máis tranquilos. A verdad que a veces é moito. Non che dá tempo de cruzar o paso de peatóns? As horas así, sobre todo que é dos locales para tomar os viños e todo tal, pois hai bastante tráfico, un salen ou tal, van un pouco rápido e é perigoso. En Castro de Rei rendenlle hoxe tributo a Galiña de Mos. Dedícanlle a feira coa que se pretende dar a coñecer esta raza autóctona, criada ao xeito tradicional e moi valorada pola súa carne escura e as súas características nutricionais. Ten que ter unhas cualidades que o que marca o estirpe da raza, non? Que teña bon pelaxe, que teña un bon rabo, que, bueno, todas estas cousas, a cresta que é moi importante, que nos galos ten 3 chícharos, que non sea moi alto, nas galiñas teñen unha cresta moi pequeniña. E outra das citas de hoxe está en Vigo, no IFEBI concretamente. Aquí celébrase a Feira Vegana Sostible de Galicia. Reúne 70 empresas que se dedican a elaborar produtos acordes con esta filosofía de vida. Xa non só topamos alimentos de orixe vegetal, senón tamén cosmética, moda e xollería sostible. Un dos obxectivos é concienciar dos beneficios desta tendencia. Unha programación super ampla para a cativada e tamén para as adultas, para que aprendan a cociñar produtos vegetais, para que aprendan que impacto ten o consumo de animais no noso corpo, pero tamén co medio ambiente e que impacto ten, sobre todo, pois para os animais, non? O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou a pena de 23 anos e medio de cárcere para un coñecido hostaleiro de Padrón que en reiteradas ocasións violou e ameazou dúas das súas empregadas. Coa sentenza na man e aínda que cabe recurso no Supremo, estivemos con elas, escoitamos o seu testemunho. A avogada e vítimas celebran un veredicto que cualifican de xustiza social. Este é un dos 2 locais de restauración de Padrón onde Paula e Noelia, nomes ficticios, traballaban como cociñeira e camareira. Tamén son os locais onde o seu propietario e xefe das vítimas cometeu as agresións sexuais en reiteradas ocasións e ao longo de 5 anos. Foi-nos levando ao seu terreno. Éramos débiles, entonces foi-nos levando, máis ben levando, a min tiñame como de encargada, estaba no restaurante, pasaba, tocábame ca man, ao mellor así nunha perna, pero foron cada vez máis a máis. O viernes, sobre todo, cando viño a xogar do fútbol, miña chispa, o sea, miña un pouco tomado, entonces as súas bromas, as súas foron a máis. Non sabes como reaccionar, que facer. Sabes, porque, pois claro, estabas como que en día amenazada por todo. Ameazadas, aproveitando a delicada situación económica pola que atravesaban, nun caso con 4 fillos e noutro con 3. Era de que nadie me iba a contratar en Padrón, porque es el señor poder. E me facía falta os sueldos e os cartos, como a calquera, non? Cambias o chip, pásache o momento pois da agresión, non? E sales, cambias o chip. Vamos a despedirte, que non nos contrataba ninguén en Padrón. Intentaba non quedar sola, nunca. En xullo de 2020, da man da abogada Noemí Martínez denúnciano. O peor, pois, contarlo ao meu marido. El non quería saber chegar hasta o fondo todo. A xente mirábache con unha cara como dicíndoche, pero esta de que vai, que facíamos por cartos. Só temos un compañeiro que é o único que nos fala, o resto todo en contra. Por lo menos 2 años estuve sin poder pisar Padrón sola. Saleu a sentencia e puxeme mal, o sea, empecé a chorar e non podía recompoñerme nese momento. A cousa polo corpo que eu non quería poder axudar a outras que volvan a facer o mesmo. Que non pasen o que pasamos nós. Basta ya de lo que está pasando. Es un trauma que vamos a llevar por vida. Faise de algún xeito xustiza social. Por dar a cara e atreverse, hoxe as dúas volven traballar en hostalería. O condenado anunciou recurso de casación no Supremo.
Un home resultou ferido de gravidade esta mañá no incendio da súa caravana instalada na praia de Tuia, de Bueu. Sucedeu hoxe sobre as 7:30 da mañá. O ferido, de 49 anos, sufriu queimaduras de 2º grao no corpo e de 3º na cara e tivo que ser trasladado ao hospital. Agora investíganse as causas que provocaron o lume. A seguridade viaria é motivo de preocupación en Buño, onde denuncian que moitos vehículos circulan a velocidade excesiva, poñendo en risco a integridade da veciñanza. Piden que se adopten medidas que disuadan os condutores de pisar o acelerador. Ao cruceiro de Buño fáltalle a cruz desde hai unha semana. A ausencia é consecuencia do último accidente rexistrado na localidade que rematou cun coche subido sobre a base do monumento relixioso. A escasos metros hai un paso de peóns que non garante a seguridade dos viandantes. Yo ya había cruzado con el niño, pero el perro me quedó a medio camino y el hombre en el paso de cebra como si no estuviera. A verdad que a veces é moito. Non che dá tempo de cruzar o paso de peatóns? Os coches atravesan Buño a unha velocidade excesiva. A denuncia non é nova. Hai máis dun ano que a Asociación de Veciños puxo a situación en coñecemento do goberno local. Es un descontrol entre que pasan todos os tiados por esta reta para arriba e todos os tiados tamén por aquí. Es un peligro. As horas así, sobre todo que é dos locales para tomar os viños e todo tal, pois hai bastante tráfico, un salen ou tal, van un pouco rápido e é perigoso. Quéixanse de que o Concello non fixo nada, malia que se comprometeu a aumentar a vixilancia policial e a estudar outras medidas para acabar coas condutas temerarias. Unhas bandas rugosas ou eso, pois non estaría mal, a parte de señalizar esa cadra a 30, como está en Carballo. Ya para empezar un radar les viene genial. Denuncian tamén a celebración de carreiras ilegais á altura do centro de saúde. Incendio con sorpresa esta semana nunha vivenda de Cambados. No cuarto onde prendeu o lume había un proxetil da Guerra Civil sen detonar. Levaba 20 anos na casa como obxecto de decoración. 120 milímetros de calibre, 671 de longo e dentro case 4 kilos de TNT, dinamita. Un proxetil de morteiro da Guerra Civil con gran poder destructivo que apareceu cando os bombeiros baleiraban a vivenda despois de extinguir o lume. Volveron nacer. Se é un artefacto explosivo e que ten carga todavía explosiva, o risco é elevado, non? O seguinte, porque nós, se temos constancia de que vamos a actuar ante elementos explosivos, se fai unhas medidas de distancia, de seguridade, eso foi algo que se topou a posteriori. A familia, unha muller con 2 fillas maiores de idade, si sabía del. Tiñano como xeito decorativo, quizáis sen seren conscientes do perigo destes artefactos. Só con tocalo puidera estourar. Cada ano aparecen máis dun en desváns, xardíns ou parques, co risco que supón. Se alguén ten algún elemento que non sabe se está inertizado ou se está inutilizado, tense que poñer en contacto co destacamento da Garda Civil, en último caso, entregalo. Porque hai accidentes, como neste caso en que o proxetil estaba precisamente no cuarto onde comezaron as lapas, exposto a unha temperatura moi alta pola cantidade de roupa e de outros materiais que había acumulados na vivenda. Foi nunha das habitacións, afectou a parte traseira da casa, que eran 2 habitacións e un baño, unha propagación elevada que xa salía das habitacións e iba polo medio dos pasillos. Os tedas da Garda Civil que xa explosionaron o proxetil nun lugar seguro advirten do risco de guardar e manipular estas armas. Falamos do informe definitivo da CIEM sobre o naufraxio do Villa de Pitanxo, un texto en que a Comisión dependente do Ministerio de Transportes insiste en responsabilizar daquela traxedia o patrón do buque, Juan Padín, e tamén a empresa armadora, o Grupo Nores. A CIAIM volve sinalar a Juan Padín e o Grupo Nores como responsables da traxedia en que morreron 21 mariñeiros o 15 de febreiro de 2022. A empresa armadora non formou a tripulación como establece a lei, levando a cabo simulacros de emerxencia. Os seus traballadores non estaban afeitos aos traxes de supervivencia, que por certo non se revisaran como tamén é obrigatorio desde a súa fabricación, que en algúns casos se remontaba 20 anos atrás. O informe revela como novidade que no Villa de Pitanxo se instalaran sen a autorización pertinente uns tanques de combustible que contribuíron á súa sobrecarga. Este informe es más rotundo que el anterior informe de los peritos judiciales que fueron en la misión a Terranova y a su vez ratifica pues el testimonio del tercer superviviente, de Samuel Cuesi.
Foi precisamente a declaración de Cuesi desdicindo a versión do seu patrón Juan Padín a que propiciou a investigación do naufraxio como a dun múltiple homicidio imprudente. Sobre Padín, outro investigado, a CIAIM é contundente. De entrada embarcou 2 persoas máis das que legalmente estaban permitidas no arrastreiro. Despois levouno onde non debía, augas xeadas, onde non estaba autorizado a pescar, no límite de acción dos medios aéreos de salvamento canadenses. Tamén cando non debía, nunhas condicións meteorolóxicas extremas das que tiña un coñecemento preciso. Ademais, agravou a sobrecarga do arrastreiro cun exceso de capturas e obrigou a tripulación a traballar sen apenas descanso, sen supervisar o seu labor e sen velar pola súa seguridade. Cando o aparello se enganchou no fondo marino e o Villa de Pitanxo comezou a afundirse, Padín non quixo soltar o cable. A mí me llena de tristeza porque independientemente de la negligencia del patrón, si por lo menos se hubiese dicho para evacuar antes, pues muchos de los familiares que faltan estarían con nosotros. O informe explica que, en efecto, a orde de evacuación chegou tarde. Os mariñeiros que foron ao camarote polos traxes de supervivencia non chegaron á balsa salvavidas. Só Padín, que o gardaba na ponte de mando, e o seu sobriño Eduardo Rial o levaban posto cando foron rescatados 5 horas despois polo pesqueiro galego Playa de Menduiña. Samuel Cuesi estaba xunto a eles ao borde da morte por hipotermia, rodeado de cadáveres de compañeiros que sucumbiran ao frío. Lo que está claro es que el informe de la CIAIN introduce hechos que no estaban al principio de la investigación y desde ese punto de vista, como apuntaba en este caso la portavoz de las familias, amplía el espectro de las posibles responsabilidades o de las presuntas responsabilidades de la empresa y del capitán. Do informe da CIAIN poden derivarse agora novas dilixencias e mesmo novas declaracións dos investigados ou dar conta de irregularidades polas que non foran acusados previamente, o instrutor e o xuiz Ismael Moreno da Audiencia Nacional. A Policía Nacional interceptou nas Illas Canarias un mercante que transportaba 6.500 kilos de cocaína con destino Porto de Vigo. Ten os detalles Demetrio Morenza. Sí, foi unha operación que se levou a cabo o pasado día 22, cando grupos especiais da Policía Nacional, co apoio da Armada, procederon a esa abordaxe dese barco con bandeira de Tanzania e que partira dende o porto de Panamá. Foi a DEA, o Departamento de Loita contra a Droga de Estados Unidos, o que advirtiu desa preparación dun traslado de droga a gran escala por parte dunha organización internacional polo Atlántico. Desde un primeiro instante, os operativos de España tomaron a decisión de poder localizar esa droga e abordala antes de que chegara a terra. Levouse a cabo esa operación, como dicíamos, o pasado día 22 a 600 millas das Illas Canarias. O barco tiña destino este porto do Vigo. Os 9 membros da tripulación foron detidos. Xa sabemos que para comer Lugo, o que esta fin de semana tentan demostrar, e que para beber tamén fanno na feira con L de Lugo, na que está Paula Cantelar. Sí, efectivamente, aquí neste pazo de feiras e de congresos da cidade de Lucense está na súa quinta edición esta festa, este concurso L de Lugo, no que se pretende poñer en valor as distribuidoras que fan que os produtos, principalmente desta provincia lucense, poidan chegar en definitiva ao consumidor, ese final, ese obxectivo final das empresas. Aquí hoxe podemos degustar un pouquiño de todo, produtos moi variados, moitos deles con denominación de orixe, hai viños, queixos, cafés, tamén doces e ollo, hai actividades para os máis cativos, hai tamén música e mesmo un campeonato para buscar a mellor hamburguesa L de Lugo. Grazas, Paula. E outra cita, o recinto feiral de Vigo acolle esta fin de semana a quinta edición da Feira Vegana e Sostible de Galicia. Participan 80 empresas, sobre todo de alimentación, aínda que tamén hai oferta de produtos cosméticos ou de moda sen compoñentes de orixe animal. Na Feira Vegana e Sostible de Galicia pódense atopar todo tipo de alimentos e de produtos de orixe vexetal. Unha sección de alimentación onde van encontrar sustitutos ou alternativas a produtos de origen animal, queixos, carnes vegetais, sustitutos ao peixe, para que proben pois tamén moita bollería, sen ovo e sen leite. A feira é un punto de encontro para as persoas veganas ou para aquelas que simplemente queren cambiar a súa alimentación. Yo como persona que no consume animales, pues esta feria, como nunca se hace aquí nada de ese estilo, pues cada año con muchísima ilusión me apetece venir, porque encuentro cosas que no puedo comprar nunca. Venimos de propio de Zaragoza, porque claro, eventos veganos en Aragón no hay, entonces nos movemos. Todo lo vegano que podamos probar y productos nuevos que salen.
Hai moitos postos de comida, hai comidas moi guais, moi interesantes. Estou intentando descubrir sabores novos, entonces é guai. Non nos dá tanto a sensación de que todo o mundo quera convertirse en vegano da noite para mañá, senón de que a xente está facendo cambios de hábitos pequeniños que sean máis conscientes co planeta, cos animais e tamén co seu propio corpo. Unha das 80 empresas participantes é esta que naceu hai 2 anos en Nigrán. Fabrican sustitutos de produtos cárnicos elaborados con soia e seitán. Pois ofrecemos zorza, lomo, empanadillas, tamén cachopos, croquetas, de todo tipo. Intentamos facer alternativas vegetais para platos típicos galegos e españois. Na feira vegana non é todo alimentación, tamén hai cosmética, moda ou xoiería sostible fabricadas en compoñentes de orixe animal. Seguirá aberta durante toda a tarde no recinto feiral de Vigo. En Castro de Rei celebras este domingo unha cita clásica, a expo degustación da galiña de Mos, unha raza autóctona criada ao xito tradicional e moi valorada pola súa carne escura e as súas características nutricionais. Organizada polo Concello e a Asociación de Criadores de Galiña de Mos, a feira quere reivindicar e dar a coñecer esta raza autóctona que estivo a piques de desaparecer a principios do século XX. Eran unha serie de galiñas que existían polo interior de Galicia e principalmente pola Terra Chá, moi grandes, con que se facían capóns de diversas calidades, e entón o capataz daquela granxa, que era da parroquia de San Xiao de Mos, Concello de Castro de Rei, dixo, coño, pero se esas galiñas hai nas na miña casa, e entón colleron ovos da parroquia de San Xiao de Mos, como esta foto, esta imaxe que temos detrás, que é do 1936, que é precisamente daquela granxa, e por iso lle puxeron o nome de raza Mos. Hai concurso exposición para premiar os mellores exemplares destas aves, moi valoradas pola calidade da súa carne escura e as súas características nutricionais. Que ter unhas cualidades que é o que marca o estirpe da raza, non? Que teña bon pelaxe, que teña un bon rabo, que, bueno, todas estas cousas, a cresta que é moi importante, que nos galos ten tres chícharos, que non sea moi alto, nas galiñas teñen unha cresta moi pequeniña. As galiñas e os galos son os protagonistas dun evento no que os asistentes poden degustar distintas preparacións e animarse a participar en xogos populares como o da billarda. Dende hai 17 anos, en San Bartolomeu de Insua, en Vilalba, celebran a Tasca do Liño, un proceso esencial na cultura, na economía e na historia galega que nesta parroquia enxalzan cada ano para rescatalo do esquecemento. Elas, as mulleres rurais de San Bartolomeu de Insua, son as responsables de que o proceso de elaboración do liño estea vivo nesta parroquia vilalbesa, un proceso que empeza na primavera, cando se bota. Despois deixábase medrar ata o verán, que era cando se recollía, sacábase a bagaña, levábase ao río, e despois deixábase secar, era cando se guardaba para as tascas, que é o que recreamos nesta festa, que é onde se procesaba maioritariamente, era onde se lle mazaba e se lle sacaba a aresta para sacar a fibra do seu interior. Detrás deste labor hai un alento. Porque tiñamos na asociación, fai 17 anos, 3 mulleres maiores que conocían todo o proceso do liño e toda a cultura e a actividade que se desenvolvía ao redor del. Recuperan costumes, léxico e irmandade. Tamén un doce típico co que merendaban despois de rematar o labor, o cacho. É pan con leite, cocemos e ao final botamos de azúcar. Está moi bon, hai que probalo. Isto é como a marmita de Asterix e de Obelix. E o que toma desto sale convertido nunha supermuller, como son as mulleres de Insua, ou nun superhome. Pero os homes somos máis pequeniños, temos menos mérito que as mulleres. O traballo comunal e o apoio mutuo e a alegría pois configuran esa Galiza que quere ser, que ten vocación de paraíso. O rematar a Tasca do Liño, Os mellores gaiteiros e gaiteiras de Galicia desde cita este domingo no Pazo Besada, en Pollo. Celebran unha nova edición do Son da Gaita e xa van 6. O obxectivo é crear un espazo para poñer en valor a gaita galega, os seus intérpretes e, en xeral, a música tradicional galega. O encontro rematará en breve, ás 3, cun xantar foliada.
Ben, pois a xornada estamos moi contentos porque é a máis numerosa das últimas. A verdade é que tuvemos unha grandísima acollida por parte do público, de toda a xente sensible ao noso instrumento e á música tradicional en xeral. E, este é un evento gaiteiro que o que intenta é xuntar unha vez ao ano as diferentes maneiras de entender o instrumento no país, non? E máis citas, con 2 meses de atraso con respecto á data prevista inicialmente, esta fin de semana celébrase en Laza a Romaría Ponte Farruca, un festival que fai bandeira da diversidade no rural e que tivo que adiarse por mor dos incendios do verán. Vestidas á última moda das pasarelas de París, veciñas e visitantes reivindicaron en Laza as tradicións e a cultura do rural galego. É que a mí encanta Ourense, pareceme a mellor provincia. Teño unha amiga que é de Xinzo, entón empecé a vir a Entroido, a Ponte Farruca, todo que me botan, encanta Ourense. A nós non nos costa moito facer festa, entre eso e as ganas que lle tiñamos ao Ponte Farruca dende o verán. É unha festa na que todos podemos ser nos mismos, ca nosa propia esencia, sen que te miren mal, sen que te xuzguen. A Romaría de Ponte Farruca promove a igualdade e a diversidade a través de actividades populares como os cantos de taberna. Primeiro, un obradoiro para aprender a entonar. E cando as voces están xa entrenadas, é a hora de actuar. E despois que a xente estivera toda animada e que por aí está todo o mundo, vanse facendo microfoliadas mentras van pasando os cantos de taberna, a mí pareceme chulísimo, verdade? En un contexto en que pensamos que a diversidade de xénero e sexual é unha cousa de Madrid, de Barcelona, de cidades grandes, urbana, que en realidade é unha cousa que permea todo tipo de comunidade, de culturas. Tamén hai tractorada engalanada, todo un exercicio de fantasía e xogos labregos pros que compre forza e habilidade. Hombre, son innovacións que non esperábamos, que nos enseña a como cargar os tractores de herba cunha moda nova. Concertos, feira de artesanía, xantar popular e, sobre todo, a convivencia entre xeracións completan o cartel desta festa que empeza a competir co célebre Entroido de Laza en capacidade de convocatoria. Unha veciña dunha aldea do concello de Cervantes séntese privilexiada por ter uns veciños tan xenerosos como os seus. Dende que quedou viúva, encárganse de levala ao traballo e recollela 4 veces ao día, tal e como ata hai 2 anos e medio facía o seu home. Son os veciños de Carmen que se ocupan de levala ao traballo e recollela á saída. Cada semana tocalle a un. Van 4 viaxes ao día con ela como pasaseira. O seu marido enfermou, e claro, xa ao final xa o pobre xa preconducir iba mal e todo eso, despois falleceu e claro, Carmen tiña que ir a traballar porque ela necesita traballar, que está sen jubilarse. E para ir ao traballo, pois nada, organizámonos así desta maneira e facémolo con muchísimo gusto. Grazas aos seus veciños, Carmen pode continuar co seu traballo como asistenta a domicilio en 2 aldeas de Cervantes. Claro, ela traballa, entonces non a vexo, ao mellor pasa 4 ou 5 días e non a vexo. E se vou todos os días levala, pois vexo. Carmen non pode estar máis agradecida polo xesto que teñen con ela cada día. Isto é unha maravilla. Digo, se o meu marido estuvera hoy, estaría orgullosísimo, porque isto non o faen en lado ningún, a verdad que sí. Moi uns veciños, que iso é como da familia, Se non fose por eles, eu non me podería mover, claro. A Federación Veciñal de Lugo venlles de recoñecer co título de V de veciño pola súa xenerosidade. Esta semana presentouse en Ourense, Vigo e Pontevedra El balanceo del alacrán, unha novela negra e con vinganzas históricas que parte dun feito real, o naufraxio do pesqueiro Villa de Pitanxo. O seu autor é un profesor zamorano asentado en Vigo. É a maior traxedia no mar que se recorda en Galicia, o afundimento do Villa de Pitanxo, arrastreiro conxelador con base no porto de Marín. Unha breve noticia sobre o naufraxio do Villa de Pitanxo en Terranova ocupa a primeira páxina da novela El balanceo del alacrán. Un zamorán de terra dentro, e a xente de terra dentro, cando vive na costa, chamale moitísimo a atención os temas do mar, non a praia, o mar. Entón, cando ocorreu a traxedia, eu comecei a pecatarme que as caras, os silencios, eran moi fortes, moi diferentes ao que estaba acostumbrado aquí e no Morrazo.
por primeira vez fun capaz de entender o peso da traxedia marítima. A partir dese inicio sobre un naufraxio real, todo é ficción nunha novela policíaca chea de xiros con vinganzas históricas que non debemos revelar, e coa cidade de Vigo e o seu porto como grandes protagonistas. Son lugares moi reconocibles fora dese Vigo turístico que a xente ten na cabeza cando ven aquí no verán a praia ou cando ven ao Nadal as luces, no? Ese Vigo máis persoal, máis introspectivo moitas veces, donde todo o mundo coñécese e onde todo o mundo sabe máis ou menos os segredos de cada cual. O inspector de Policía Negreira, a subinspector Almada e o escuro e intrigante abogado Albert de Celis ocupan parte dunha trama na que hai unha homenaxe a Domingo Villar, tamén escritor de novela negra falecido prematuramente. Domingo Villar, para mí foi o pai da novela negra galega, no? Foi unha persoa que pasé de ser lector a ser amigo, a coñecele perfectamente, a compartir con el festivais de literatura con a miña primeira novela. Tiña que estar, si é a miña primeira novela que transcorre en Galicia, en Vigo máis, además, entón tiña que estar el e tamén está o seu personaxe, no? O inspector Leo Caldas. El balanceo del alacrán é a segunda novela deste profesor de historia que xa anda metido noutra trama, tamén policíaca e sobre Vigo.